Benvidos un día máis ao noso programa Imos para dar. Como moitos de vos xa sabedes, dedicámonos a axudar os veciños e veciñas de Vigo xunto co noso equipo de reporteiros e reporteiras moi comprometidos co seu labor. En primeiro lugar, visitaremos Bembrive. Esta parroquia conta coa administración da entidade local menor de Bembrive que representa a todos os seus habitantes. Data da Idade Media, cando o seu nome era Benevívere, que significaba bo vivir. Isto último reflíctese especialmente na súa gran tradición festeira para as ocasións especiais. Nestes días estase a celebrar precisamente unha das súas festividades máis características, a festa de San Blas. Conectamos agora cos nosos reporteiros, Erín e Uxía, que están ali. Imos para dar. Ola, bo día, estamos hoxe aquí en San Brais. Estas festas comezan o 13 de xaneiro e hoxe o día 3 de febreiro é o seu día grande. E tamén o de peche. Algo característico destas festas son os furanchos, onde podes probar comida típica. Durante estas 3 semanas podes desfrutar de concertos e de distintas actuacións musicais. Este encontro caracterízase pola súa cultura e tamén pola mestura de varias xeneracións que cantan e bailan xuntas. Hoxe temos aquí a nosa compañeira Uxía. Que tal? Pois ben, moita xente, pero moi divertido. Hoxe estamos aquí cunha organización da parroquia, o Ateneo Musical de Bembrive, que están vendendo unhas camisetas e tamén sortean unha cesta para preparar un bo cocido de San Brais. Queres unha rifa? Veña, vai. Pois o que tens que facer é anotar aquí o teu número de teléfono e o teu nome e xa estaría. Non sei como se sientes que a festa como se non obliga. A festa é un bo momento para coa xente que le dice momentos de ledicia. Sí. A verdad que, bueno, son momentos difíciles, hai que aprovechar darse de xente que... Moitas grazas. Agradecemos aos nosos reporteiros o bo traballo feito e tamén esperamos que todo continuara moi ben na festa. Aínda que non por moito tempo, que nos minutos estaredes en Zamáns axudando a unha veciña co estudo particular. Zamáns é a parroquia situada máis ao sur de Vigo, aínda que tamén a menos poboada, xa que conta tan só con 761 habitantes. As súas paisaxes contrastan co resto do territorio de Vigo, importantes focos de natureza mesturados cun ambiente rural. Como sitios destacados están os seus muiños, o Encoro, o Roteiro de Zamáns e un pouco máis adoxada a Fervenza da Freixa. Rematamos este programa ali, despexando a mente e descubrindo tanto natureza como etnografía. Imos para dar! Bos días, despois dunha viaxe express atopámonos aquí, no Encoro do Río Amial, en Zamáns. Esta presa abastece xunto co Encoro de Eiras a toda a cidade de Vigo. Ademais, alberga unha fauna na que atopamos lontras, aves e outros anfibios. E por iso último polo que estamos aquí. Verdad, Erín, que estás a facer? Bos días, Uxía. Estou axudando a unha veciña da zona a atopar ras e outros anfibios para ver se están diminuindo e se están sans. Pois que interesante, podemos velo na práctica? Sí, acompañádeme. Esta é unha rapa tironga. Como podedes ver, as ras están sendo tratadas con moita delicadeza. E agora a nosa veciña vai nos ensinar os muiños de aquí cerca mentres camiñamos polo roteiro. Sí, pero antes diso imos ir a outro lugar a ver se atopamos máis especies. Bueno, pois a ver se hai sorte. Aquí hai outra especie. Anda, é unha ra verde. Que rápido aprendeches.
O roteiro foi maravilloso. Agora imos ver os muiños. E podes entrar? Non se pode. Estes muiños aproveitaban a forza da auga para moer cereais como trigo ou millo para facer fariña. Pois moitas grazas pola información. Ata o próximo programa. Rematamos coa nosa reportaxe. Chao! Con esta interesante reportaxe en Tamás e sen esquecernos das Asambleas en Benbrive, rematamos o programa de hoxe e deixamos descansar os nosos reporteiros. Moitas grazas e grazas a vos por pasar este tempo con o noso programa. Vémonos a semana que ven. Serás un dos veciños ou veciñas os que axudaremos? Aínda non o sabemos, pero imos para dar.